No vengo en busca de olvido a estas regiones serenas. ¡Qué mociñas tan feitiñas! ¡Vela! ¡María! Viu dúas nenas. Señora, é vostede escritora. Eu pensaba que o señor era o escritor. Comentárome que está a traballar no novo poemario. A que debe aspirar un autor, segundo vostede? A perderse detrás da súa obra. A que súa obra fale por sí. Déxame decidir logo que texto publicar. Déame unhas semanas máis. Martínez, por favor. Do contrario, teremos que romper o contrato. Quién y pretsuye, nitz, niertan suces. En Mera nacerá o meu fillo varón. ¿Por qué nunca aceptaste o divorcio que te propuse? A pequena Yadviga é un anxiño. Nunca perdoaré o que pasó. Desde que casaches con él, sabías que tiña un problema.